bueno, tenían uns aniños, hai que facer exercicio. Metida na casa tanto tempo, hai que intentar moverse e facer cousas. Eu xa hai uns días que me puxen a organizar a biblioteca, porque era algo para o que precisaba moito tempo. E entón, pois, claro, se non é isto, pois estaría seguir sin organizarse porque nunca atopaba un momento oportuno. Vedes, xa teño casi, isto falta, me estou informatizando. Teño xa organizada por orden alfabético a poesía galega toda. Aquí teño narrativa galega tamén. Aquí neste cuarto teño ensayo. Mesmo teño ido moito sin colocar, como podedes ver. Aquí teño poesía castelá. Vou colocar, por certo, algún libro que me quedou aquí fora de sitio. Aquí, no sé, aquí, este corresponde aquí. Sí. Ainda cabe, xa moito máis non. A narrativa castelá teño aquí. Nesas andamos. Quédame bastante, pero como me parece que ainda nos queda bastante de encerro, ainda hai posibilidade de acabar. Estou tamén aproveitando para estudar. Vedes, estou con un texto de Medea en Camariñas, de Andrés Pociña. É bastante largo, pero a verdad que é moi bonito. Espero telo terminado cando acabe isto. Tamén estou aproveitando para preparar outros materiais de teatro que tiña pendentes, como podedes ver, aquí teño todo descolocado porque estou con este traballo. Nada máis, desexando que acabe isto, pero aproveitemos o tempo polo menos, con menos dolor posible para a xente. Verdad? Bicos.